Pode que o teñas claro dende ben nena. Quizais xogabas a explorar selvas ou a atopar tesouros entre as pedras, os regatos ou os recunchos da cortiza das árbores. É ben posible que tamén fliparas cos documentais de natureza e esperaras con paixón o novo episodio de El hombre e la tierra. Quizais foi máis tarde, mirando arredor da túa casa, ou tal vez pola ventá do coche dos teus pais, que descubriches a beleza dos bosques, pero tamén as súas debilidades, desorde, descoido, lume, abuso, desinterese, e pensaches que, se cadra, podías facer algo, xa que sempre gostaches de argallar, planear, facer, solucionar. Polo que fora, escolliches estudiar enxeñería forestal, ou comenzaches por indecisión, pero polo camiño identificácheste coa profesión. Ademais, traballas en Galicia e optaches polo servizo público. Temos moito en común. Apreciamos a paisaxe, a natureza. Entendemos que os bosques son unha fonte de saúde, biodiversidade, cultura, beleza, recursos, serenidade, lecer. Son fixadores de carbono, fogar da fauna silvestre, protectores do solo, as augas e a calidade do aire. E sabemos que sen eles non é posible todo o demais. Sabemos que falamos de sostibilidade dende moito antes de que fora tendencia. Non deixamos de explicar unha e outra vez que o monte ocupa 2/3 do territorio galego e a súa xestión ten que ser un obxectivo de primeira orde. As árbores illadas proporcionan unha pouquiña de sombra, algún niño, algún carro de leña, pero xuntas conectan as súas raíces, entrelazan as polas, tecen un sistema forte, equilibrado, resiliente, máis aínda canto máis diversas. Así pensamos que temos que ser nós, un grupo de persoas diferentes, pero unidas por ese sentimento que compartimos e polo obxectivo de coidar dese bosque que nos conecta e nos fará fortes e mellores. Asóciate.